Saben vostedes que todos os martes temos unha sección de plantas e moitos, Clara, que tal? Clara Redondo, bons días. Moitos espectadores pregúntanos na casa, claro, vos falades de plantas, pero a mí mórreme todas, teño medo. Entonces, hoxe, dixestes ti, plantas para principiantes. Vou traer unha pequena selección, porque realmente plantas para principiantes hai moitas, creo que a xente cando comeza sempre lles digo, cómprate un poto ou cómprate a lingua de sogra, o sea, hai plantas que todo o mundo coñece que son como as dos principiantes. Eu hoxe vou contar un pouquiño por que son de principiantes e ensinar como outras opcións de potos ou de, a lingua de sogra, bueno, outras opcións que poden varían un poquito do que estamos habituados a ver e falar un poquinho dos seus cuidados. Vale, por onde empezamos? Vou empezar, por exemplo, por que son fáciles estas plantas en particular, non? Hai plantas que lle costa moitísimo adaptarse a diferentes temperaturas ou que lles pode afectar moitísimo as correntes de aire ou a falta de luz. En particular, estas que trouxen aquí adaptanse bastante ben a casi calquera sitio onde as queramos poñer, sempre cando teñamos ventanas. Vale, importante. Son como... Algúnas máis que outras, pero son como as indestructibles, as que podemos así, ou incluso olvidarnos delas. Por exemplo, esta de aquí, que é a Zamioculca, esta é como a máxima. Se ti queres unha planta para olvidarte dela, para non regala, para tela na esquina máis escura da túa casa, sería como esta planta. Que, bueno, en particular, estamos acostumbrados a ver o que é a planta de folla verde, a miña é de folla negra, porque chamase Zamioculca Raven. Os cuidados desta planta é que tens que regalar unha vez ao mes, ou menos, eu rego creo que cada 2 meses ou así, e é suficiente. Limpar as folliñas para que teña así estas follas tan acharoladas, que teñen este brillo, porque é un espectáculo. É un espectáculo, vela, A min gústame moitísimo, de ser sinxela é que máis me gusta. Claro, igual lle temos que explicar a xente, porque a min pasoume, bueno, ou saca a ti, porque eu teño medo de romperche unha planta e despois, non pasa nada. Non explicarlle a xente que vai nunha maceta pequena. Sí. Claro, porque igual a meten nunha maceta así e a la vai a planta. Sí, que isto aí pode enganar. Sí, a ver, a maior parte das plantas o que precisan son macetas o máis axustadas posibles. Vale. Sobre todo cando somos principiantes. Porque normalmente o que facemos cando non sabemos como cuidar unha planta é regala moito. Canto máis grande sexa a maceta, máis posibilidades temos de afogala. Entón, canto máis pequenas sexan as macetas, millor. Canto máis vos sexan os sustratos, mellor aínda. Tamén, que eso un día tamén trarei aquí pois así un desglose de sustratos. Por onde continuamos? Podemos continuar coa familia que a xente nas tendas os coñecemos como potos, aínda que son plantiñas diferentes. E cales son? Temos como esta de aquí, que é un Stindapsus, isto é un poto, isto é outro poto e isto é un filodendro. Pero normalmente se ti vas ao supermercado é poto. O sea, todo é o mesmo. E si que é certo que teñen como unha pequena variación de cuidados, pero todos, bueno, bastante similares. Iluminación media baixiña, unha pista que nos dan estas plantas que son todas colgantes, aínda que esta aínda é pequena, é que nos seus tallos, se de repente vemos unha longitude exagerada entre folla e folla, é que precisa un pouquiño máis de luz. Vale. É como ese pequeno tip que podemos ter. Este, por exemplo, é un poto neón, e este é un poto manllula, que é un pouco, bueno, unhas opcións así diferentes ao poto Marvel, que este de, bueno, que ten así como a variegación amarela, non sei se che sona. Sí, pero os cuidados moi similares. Sí, auga moi pouca, pero moi pouca, somente podemos regalos cando están frouxiños. Este está coa folla, bueno, pois bastante frouxiña, notase o tacto, cambio este que está recén regado, e como que, por exemplo, se tocas esta folla, a diferencia é está moito máis dura que esta que está máis moitísimo máis dura. Non son termos de plantas, pero eu é o que sinto. Claro, é que non fai falta, claro, o tema é o tacto, saber como é a túa planta cando está recén regada e cando non, é cando podes identificar que precisa de regas, pero vaya, que a planta vai no simular moi facilmente con deixando caelas. Aí as regamos. Veña, outra. Senón non. Nada, aquí temos outra opción que é outro filodendro. Bueno, o bonito desta planta que ten unha variegación en 3 cores. A min é un dos filodendros plantas para principiantes que me parecen máis bonitas. A diferencia entre o poto, que isto para xente que é moi friki, non sei se está alguén friki mirándonos, pero bueno, que a diferencia, que a xente pregunta moito, é que o poto é o filodendro, e o filodendro ten a folla
en corazón, non sei Sí. se por aquí teño algunha que se note un pouquiño máis. Claro, e esta tena máis alargadiña, Esta non? tena máis lanceolada e despois, bueno, que os potos, os filodendros teñen estas vainiñas e os potos non. Bueno, eu que sei. Veña, Que son seguimos. así como curiosidades. Esta, por exemplo, que esta sí me parece curiosa, eh? Bueno, esta é unha monada. É unha cousiña así que é unha sansevieria cilíndrica, tamén cuidados hipersinxelos, desta planta que podes poñer nunha estantería, ten crecemento lento, que iso tamén é importante, as casas ás veces non teñen grandes espazos onde poñer plantas grandes, como esta señora, perdón, Sí. como esta señora que crece moitísimo, se queremos unha planta que teña un crecemento moi lentiño e que sempre poida encaixar nese recuncho que queremos na casa, unha sansevieria, ou, por exemplo, tamén a zamioculca pode ser unha Sí. opción. Iluminación moi baixa, aguanta perfectamente. Esta en particular está, bueno, pois trenzada a man, as plantas non se trenzan solas. Claro, pero bueno, pero aí é unha parte estética, non? Que ás veces podense facer figuras coas plantas como os bonsáis, por exemplo. É unha opción destas como hiper sinxelas de cuidar, bueno, e hiper riquiñas. Sí, no, é preciosa. Quédanos un minuto, que queres facer, Clara? Solamente un minuto? Sí. Bueno, pois pero falar un temos o pouco- martes que ven e outro martes... Veña, dalle. Vale, nada, pois entón vou introducir a monstera deliciosa, que Sí. creo que é unha planta que para espazos grandes é a ideal. Agora, se tes un pouco de medo a que a planta coma o teu salón, é mellor que non a compres, porque que esta planta en cousa de, por exemplo, en 2 anos a min, bueno, superou a miña altura e as follas teñen xa 90 centímetros, é unha planta que crece moitísimo, pero é unha planta fácil de cuidar porque adáptase moi ben a sitios con pouca iluminación. Se temos un salón grande, con boa humidade, e aínda que non teña moita iluminación, ela vai ser feliz. Unha das cousas que podemos observar nela para saber se está contenta é a cor da súa folla. Elas teñen como unha cor esa así escura, hiperintensa, cando se volven como moi pistacho e que teñen demasiada luz. E nada, despois aquí teño unha folla nova que estou como moi feliz porque normalmente en inverno son un pouco máis lentas. Seguimos a vender a Un semana día con ela facemos ou co un outro día? especial, sí, sí. Clara, moitas grazas como A ti. sempre. Graciñas.